Xa tiña eu boa gana doutra saída a exteriores. Ai, moito boto de menos aquelas incursións miñas polo monte, como as que facía grazas á serie Minuscul. Ui, aqueles bechos sí que eran unhas estrelas, e iso que non decían nin pío. Agora ben, outro conto han ser os animais e máis os insectos que son protas en caracois. Estes falan polos 7 cóbados, así que prestádelles moita atención, socios. Non vos ides arrepentir de ter coñecido a caracol, a caracola e a toda a súa ampla panda. A súa cita é imperdible para os máis cativos de vos. Xa o sabedes, todos os días a estas horas vin de visitar este xardín. O voso maxín volo vai agradecer, e por riba, con eles tamén o voso almorzo vai mellorar, iso seguro.